Este pequeno illote de orografía escarpada e impresionantes vistas ao Cantábrico é un dos lugares de visita obrigada na Mariña de Lugo. A Illa Pancha, situada a escasos kilómetros de Ribadeo, forma parte do paseo occidental do río Eo, dentro da afamada Reserva da Biosfera Oscos, Eo e Terras de Burón. Unha das mellores maneiras que temos de desfrutar e coñecer esta zona é facendo unha ruta que sae da vila ribadense. O acceso á illa faise por esta ponte e ali hai dous faros, o vello e o moderno. En primavera, a contorna faise aínda máis espectacular cando florecen as uñas de gato, cubrindo verde dun ton morado, unha bela estampa ideal de contemplar desde o miradoiro da zona. Outra ocasión especial para visitar este enclave é nos días de temporal, cando rompe unha ola chamada o Panchorro. Esta xigante onda é apreciada por surfistas de todo o mundo que se achegan á costa lucense para surcala, ofrecendo un espectáculo digno de admirar.